Ola a todos, son Ana Paredes e son doutoranda de primeiro ano do programa de Métodos Matemáticos e Simulación Numérica da Facultade de Matemáticas. Estou a realizar as miñas labores de investigación no grupo de Bioloxía Computacional da Misión Biolóxica de Galicia e a miña tese déntrase no modelado matemático de dinámicas de comunidades de microorganismos. A modelización e análise dos sistemas biolóxicos teñen profundas raíces nas matemáticas, concretamente no campo das ecuacións diferenciais ordinarias. Para comprender como funcionan estas ecuacións, vou partir dun exemplo moi sinxelo, o da glucosa. Imaginade que estamos estudando como varían os niveis de glucosa no sangue ao longo dun día. Estos cambian debido a factores como a ingesta de alimentos, a produción de insulina polo páncreas, o exercicio, e para obter esta evolución temporal podemos resolver un sistema de ecuacións diferenciais ordinarias. Estas ecuacións son ferramentas moi útiles para comprender e predicir o comportamento da glucosa, ou, por exemplo, tamén para a propagación dun virus nunha poboación, estudando como aumentan ou descenden os infectados ou inmunizados. Imaginad agora que temos un cultivo con células que están interactuando entre sí e queremos saber como evolucionan as poboacións ao longo do tempo. Tamén podemos recorrer a sistemas de ecuacións diferenciais ordinarias. Podemos partir de modelos sinxelos, como por exemplo dúas poboacións competindo por un substrato, e ir a modelos máis complexos, como o que estou estudando agora, que é o modelo da microbiota humana. Para que resolver estes sistemas se reproduza o comportamento real, é necesario que teñamos valores acertados para os parámetros descoñecidos do sistema. Partindo de medidas experimentais empregando métodos de optimización, intentamos obter estes valores. Volvendo ao exemplo da glucosa, de concentracións en sangue, buscamos obter valores dos parámetros das ecuacións para que, ao resolvelas con métodos numéricos, obteñamos a variación real da glucosa. Tamén hai que ter en conta que ás veces non temos todas as medidas. Por exemplo, se falamos cun investigador experimental que ten un experimento con dúas poboacións de bacteria, a poboación A e B, é posible que non teña medidas das dúas, que teña medidas da suma da poboación A máis B ou soamente da poboación A. Entón, facemos un estudo preliminar empregando ferramentas alxebraicas para saber se é posible obter un valor para cada parámetro ou non. E tamén é posible que algún parámetro teña varias solucións. Isto chamase óptimo local. Por exemplo, nas radios antigas, para sintonizar unha emisora, tiñamos dúas rodiñas e tiñamos que xeralas para obter unha emisora. Con distintas combinacións, obtemos un mesmo resultado, unha mesma emisora. O mesmo pasa cos modelos matemáticos. Estas simulacións chamanse simulacións in sílico e permítenos realizar o experimento tantas veces como queiramos, variando condicións iniciais, factores externos, etc. Por iso son tan importantes. Moitas grazas por escoitarme.